A verdade é que toda esta zona de Rebordáns gana en seguridade para os peóns, que é o obxectivo que perseguimos dende a Deputación de Pontevedra na área de infraestructuras. Esta foi unha obra que foi unha petición do alcalde de Tui que nos plantexou que nesta zona era imprescindible traballar neste entorno, non? Para garantir que houbera seguridade. Certamente o cambio é moi importante, non? Ás veces solamente lle damos valor ás grandísimas obras, pero hai obras que son imprescindibles e que transforman o espacio. Esta era unha zona urbana e esta estrada, pois neste punto kilométrico, tiña unha situación que representaba, pois, a verdade que unha situación de certo perigo tanto para a seguridade viaria e sobre todo para a seguridade peónica. E obviamente pola miña banda, presidenta, pois agradecerche como sempre a túa colaboración con este concello. Eu creo que o teu compromiso co conxunto da provincia de ir transformando esta provincia e polo tanto pois públicamente trasladarche a nosa gratitud. E eu pois felicítome de que Concello de Tui e Deputación de Pontevedra, igual que co resto dos concellos, somos capaces de traballar conxuntamente para mellorar as vías provinciais, que son moitas ao longo de toda a provincia, que permiten que, bueno, a xente teña máis calidade de vida, que do que se trata.